son os meus primos, vedes? Oi! Olá, peraí, outro por aí logo. É que ven vir ao barco, Vira mellor con coche. Sí, home, porque ten a Elisa Pro, entendes? Ostras. Aí nos ven Jorge, que estamos a esperar por ele, que ven a traballar xa o home. Bueno, pois agora tamén me alegro moito. Tamén por ter aquí un emigrante tamén que é moi boa cousa iso. Os que son daqui teñen alcumes. E o que ven de fora chamanlle Jorge. Eso sí que non. Pero espera. Os daqui chamanlle Table, Faber, Cuco, non sei que. No, pero Jorge non é o seu nome. El chamase George. Entonces, en vez de chamarlle George, porque é moi difícil que a fonética de aquí, George. Imagínate que che din George así, como din, George. A outra ainda se Ese é movía un Conchero pouco. Xórico. Aí está. Aí E agora está. que fan? Péganse eles. Déjanse eles automáticamente ao chegar ao mar, as súas raíces xa se entrelazan entre elas e péganse á corda Vai todo. e bota aí un ano. E a batea é como unha leira, cada E un a ten a batea súa tamén é leirina. como unha leira. Cada un ten a súa batea. Se colleu moito, se colleu pouco, pois pouco. Pero aí tan. O único que non pode ir un por abaixo un submarino desos e allí fastidiar o mesillón. Por que pasa eso? Es cada pode pasar, eu digo. Un non sei. submarino? Un deses boceador desos que lle van joder o Home, mesillón. xa pode ter forza, o buceador, Tira, A ver. Veña José Antonio. Tira, hombre! Tirei o guillo. Ai, Esta que ten. Aí está aí. Estela. Sei que No, non tiña está nada. levantando José todo, José non lle está lle botando unha man. Moi bien. Eso, canto lle queda, E ti Jorge? dis que vas ao gimnasio pola tarde. Hombre. Fas aquí máis gimnasia que Dios, cada vos. Vacilaste moito cando eu tiraba da corda, pero vos os dous xuntos non a levantaste nin a mitad. Bueno, porque nós fomos o que é a proa da parte de atrás, da batea. A que gira, e aí pesan máis. Onde vas, Manolo, que non sabes Cuidado, nada? Manolo. Ten ¿Dónde problema, vas, meu Manolo? pai, é o que menos problema tengo andar por O aquí. pai del. Manolo será o que está máis práctico de andar Ai, nos vai, tellados. meu pai metido Marco, vais para abaixo, vou te llamar unha corda. Sí, vou. A ver. No, deixe que levante el Jorge. A ver, hombre, era que... El mellor levanta con Dios manda. Ostras, isto fai no Jorge cunha man. Venga, arriba. Aí va, sigue, pues. Ai! Pues ves. Mira, Jorge, mira, ves. Joder. Levanta los Una cuatro montaña sola. Dios manda. Ahí está. Me cago en la horde, eso ahí sí que hay ahí, Un hombre, hombre. Un hombre, un gato, un gato.